Xenón de ter aceptado pues, traernos todas estas xoias que Cucas carga con moito agarimo e que simplemente son pues, unha mostra, é dicir, esa puntiña do iceberg de todo o artista e o polifacético que é Cucas. Porque sobre todo a Cucas o coñecíamos aquí no barco con moitos non moitos, pero moi bons amigos aquí no barco e coñecíamolo sobre todo por os seus monicreques, ¿no? Porque os monicreques de Cucas son todo unha institución, non só en Galicia, sino tamén fora de Galicia e fora tamén do noso país. E nada, aquí o que nos trae unha pequena, moi pequena mostra pues de bosquexos, de deseños, de cómics, de cartéis, non só das súas obras, senón tamén de cartéis elaborados para outras compañías. Por a miña parte, nada máis, volver a repetirle as grazas, porque el vende de Santiago, que vai pasar aquí uns días. Témolo tamén o lunes con unha función, a verdade que unha proposta moi, eu creo que moi interesante, 1, 2, 3, 4 estacións, viva Vivaldi, así que aos que vos gusten os monicreques non deixedes de asistir. E nada, paso a palabra a Cucas. Y... Bueno, a ver que digo, bueno.